O Curtas Festival do Imaxinario cumpre 50 anos e o celebrará dunha maneira especial, viaxando no tempo. A organización non inventou a máquina do tempo, pero si centrará esta edición nas viaxes temporais. Dado a importancia da cifra acadada, o festival presenta a súa edición máis ambiciosa. Porque temos 140 curtametraxes que se van a proxectar aquí nestes 10 días, 28 longametraxes a competición. Hai máis de 30 países representados, 23 filmes producidos en Galicia, 120 estreas. Destacar desas 120 estreas, 30 son estreas españolas, pero 14 son estreas mundiais. Hai películas, longametraxes que se van a estrear aquí por primeira vez no seu recorrido de festivales. A edición xirará en torno á triloxía de Regreso ao Futuro, de aí que non sexa casualidade que o Curtas se inicie este ano un 21 de outubro. Este ano a temática que vai a vehicular o festival son as viaxes no tempo, as películas de viaxes no tempo, moi especialmente Regreso ao Futuro, unha saga moi coñecida e de moitísimos seguidores, e teremos o DeLorean aquí diante durante o primeiro fin de semana como elemento de reclamo que traerá a moitísimas persoas. O festival estrea este ano a categoría de evento de interese turístico local. Dende o Concello destacan a importancia do Curtas para atraer a Vilagarcía a xente de diferentes zonas e de todas as cidades. Pois dende os que coñecemos Regreso ao Futuro, que xa vamos sendo un pouco talluditos, temos unha idade, aos rapaces máis novos que todavía ao mellor non veron a película, que están esperando ilusionados a que se abra a porta da Sala Rivas e ver a maravilla que han feito Luís e todo o seu equipo, porque cada ano consiguen sorprendernos un pouquiño máis. No evento inclúense 8 exposicións e numerosas actividades e charlas con directores, actores, escritores e demais personalidades importantes dentro das producións. Decano de Galicia é un dos máis importantes, xa non só falamos da provincia e nin siquiera a nivel autonómico, sino de España e a nivel internacional. E así está sendo demostrado nestas últimas edicións, porque cada vez son máis os grandes directores e as grandes persoas do audiovisual de relevancia internacional que queren estar presentes neste Festival Curtas. O festival durará dende o día 21 ata o 30 de outubro. A gala final terá lugar o día 29 e, ao igual que todo o festival, incluirá numerosas sorpresas.